Moi boa tarde a todas e a todos. Imos dar comezo a esta terceira conferencia deste ciclo sobre don Eloi Luís André, hoxe da man do polifacético Alberto Blanco, pero antes quero lembrarvos a exposición Silencio, Soidade e Carácter sobre o noso protagonista que segue na Biblioteca Municipal e que estará aberto a todo o público ata o día 31 de outubro. Hoxe, como concelleiro do Concello de Verín e cubrindo a Concelleira de Cultura, Samantha Barreira, que non nos pode acompañar, quero darlle a benvida ao noso convidado, Alberto Blanco, e a representante do Consello da Cultura Galega na sección de pensamento, Celia Pereira, por facer o esforzo de vir novamente a Verín a manter un encontro con todos nós e lembrar, ou máis ben, rescatar do esquecemento no que se atopa a figura do insigne Eloi Luís André. Non me quero estender moito máis, tan só darvos de novo as grazas a todos, as grazas tamén aos nosos convidados e tamén, lóxicamente, ao público por facer outra vez presencia nun novo chamamento da Biblioteca Municipal. Voulle ceder a palabra a Celia Pereira, que fará a presentación do relator de hoxe. Moitas grazas. Boa tarde. Para min é un placer estar un terceiro xoves de outubro aquí en representación do Consello da Cultura Galega e poder continuar desenvolvendo, creo que con bastante éxito de público e de crítica, esta xornada que levábamos tempo querendo facer alrededor dunha figura que seguimos considerando que non ten nin o coñecemento nin o recoñecemento que merece, e precisamente de aí o empeño en que isto se leve adiante, e grazas á colaboración do Concello de Verín e da súa biblioteca municipal. E hoxe contamos como protagonista con Alberto Blanco Casal, que é escritor, enseñeiro, profesor neste momento xubilado e autor de moitos artigos en distintos medios de comunicación e revistas e tamén libros dos que, como do que se trata é de escoitalo a él e non o de glosar o seu extenso currículum, o que me vou a referir ao conflito de intereses no camiño de ferro de Zamora a Ourense, aproximación histórica ao período 1840-1930, precisamente pola conexión que ten coa temática que imos abordar hoxe para seguir dando conta dunha figura, eu creo que inesgotable, como é a de Eloi Luís André. Así que, sin máis, e dando as grazas por poder contar hoxe coa súa presenza, deixo-vos con el. Ben, boa tarde, grazas pola vosa asistencia, gracias ao Consello da Cultura Galega e ao Concello de Verín, á Biblioteca, por terme convidado para falar sobre este tema. Xa estuve aquí noutra ocasión anterior, no ano 18, falando tamén dun tema relacionado coa conexión sur ferroviaria. E, bueno, aquí, para non repetirme, vou intentar falar sobre algúns aspectos xerais e algúns concretos tamén sobre a variante André, porque me pediron que falase concretamente tamén sobre eso, ainda que falara daquela tamén sobre esa cuestión. De tal maneira que vou a empezar xa a conferencia, pois vou a dividir a intervención, a ver se me dá tempo, senón as dúas primeiras partes, que son os primeiros deseños ferroviarios ligados aos intereses das elites financeiras e industriais europeas do século XIX, e logo a visión estratégica de Luís André, e se dá tempo, pois falaremos dos intereses que abortaron, fixeron fracasar a variante André como alternativa específica para o sur de Galicia. Entón empezamos con neste primeiro mapa que hai aí. Isto é importante, alguén pode dicir porque está falando de cuestións tan xenéricas relacionadas coa política europea do século XIX, porque, de alguna maneira, os antecedentes, as orixes sobre o pensamento de André están ligados tamén a estas circunstancias da orixe do ferrocarril en Europa. E este mapa que vedes aí, que é unha síntese dun artigo que publicou en Le Globe Michel Chevalier, que é un sansimoniano, un seguidor de Saint-Simon, un socialista utópico francés de final do XVIII, principio do século XIX,
que era un personaxe moi peculiar, un pensador, e tuvo unha serie de seguidores que no Segundo Imperio francés, pois pola segunda metade do século XIX, pois tiveron unha gran influencia sobre os axentes financeiros que de alguma maneira pois costearon e financiaron o ferrocarril en distintas partes de Europa, non? E isto é moi importante porque vai marcar esta orixe e este movimento vai estar moi ligado pois á posición de André debido precisamente á influencia destos grupos financeiros europeos que marcan realmente as tendencias e marcan un pouco cal é o deseño do ferrocarril que lles interesa como entidades transnacionais que teñen moitos intereses pois nas colonias africanas, no resto de Europa, e que pois as conexións por ferrocarril eran vitais pois para aumentar ese comercio e aumentar o seu negocio pois con todas as explotacións mineiras, etc., non, que tiñan naquela altura. No caso peninsular, aí na parte no mapa general solamente hai unhas conexións de carácter general, non? Neste outro, concretamente, pois o sistema mediterráneo, que era o que propuxo Michel Chevalier pois no ano 32, no 1832, pois nese artigo que publicou nese diario que el dirixía en Francia, en París, pois seguindo as indicacións do propio artigo que ele escribiu, as conexións que eles pensaban importantes para digamos a Península Ibérica son esas que se ven aí aproximadamente, non? Onde había pois unha conexión obviamente con Madrid, logo hacia o Mediterráneo, Barcelona, Cartagena, e logo o sur, ligados ás minas que explotaban obviamente todos os financieros importantes daquela época, sobre todo os Rothschild, non? A banca Rothschild e a banca dos Pereire, que era un antigo socio ou empregado do Rothschild, que logo se separou e potenciou o ferrocarril tanto no caso de Francia como no caso español. Isto é moi importante porque os deseños ferroviarios que se fixeron en España nos anos seguintes, sobre todo na segunda metade do século XIX, seguiron bastante ao pé da letra as indicacións de Chevalier, dos ansimonianos, dos socialistas utópicos, en realidade da banca internacional, que eran os seus aliados financeiros, e vemos aí dous mapas, un do 54 e outro do 55, que teñen certas similitudes, obviamente con algunhas concrecións que obviamente o propio goberno facía en función dos seus propios intereses, pero que tiñan unha conexión bastante próxima aos plantexamentos dos socialistas utópicos e da banca francesa, da banca internacional francesa. De tal maneira que, se nos situamos xa na época de Luis André, pois vemos que a altura de 1912, pois, digamos, as compañías máis importantes no desenvolvemento do ferrocarril na Península Ibérica, fundamentalmente en España, no Estado español, pois era a Compañía Norte e a Compañía MZA. A Norte estaba vinculada aos Pereire e a MZA aos Rothschild. Nos afétanos, fundamentalmente no caso de Galicia, afetaballe, obviamente, a influencia dos Pereire, é dicir, da Compañía Norte. En definitiva, é moi sintomático que o 70% das subvencións que se repartían naquele momento foran absorbidas por compañías francesas nesa altura, o cal demostra que hai unha continuidade entre o plantexamento do sistema mediterráneo de Michel Chevalier e o desenvolvemento posterior do ferrocarril no Estado español, tal como podemos ver aquí. Ben, si dando un salto xa entrando no que é a personalidade de André, que eu califico como gran disidente, André é un racional científico, obviamente xermanófilo, como xa se ten dito aquí nas anteriores palestras polos anteriores conferenciantes, un conservador renovador. Eu califico isto como características, conviccións e antinomías de André, porque André, como calquer persoa, ten as súas propias contradicións, e que si profundamos no seu espírito, como xa se falou na anterior palestra, non é tan contradictorio, sino que son moitas cousas son complementarias, debido a que o rango
da contradición sitúase en parcelas diferentes, non? En niveis diferentes. Por lo tanto, eu diría que é, como veremos máis adiante, antibanca internacional. Isto pode parecer moi moderno, non? Inimigo de contemporizar, quizá é un dos maiores eivas, non? Que podíamos decir do noso protagonista, porque non tiña cualidade diplomática moi desenvolvida, non? E iso pode explicar pois as seus posteriores fracasos, non? No aspecto, digamos, da súa vida universitaria e da súa vida e do proxecto de ferrocarril que ele defendeu, non? Un demócrata republicano, federalista soberanista, socialista independente e galeguista, non? É dicir, estos serían pois, distintos aspectos deste home que teñen que ver agora co seu pensamento no tema das comunicacións, non? Entón, eu collo fundamentalmente unha ponencia, un relatorio que teño aquí, un relatorio que el desenvolveu pois no ano 17 no segundo Congreso de Economía Nacional de Madrid, non? Aí expón a súa visión das comunicacións terrestres, comunicacións tanto por ferrocarril como por estrada, e con unha visión enormemente crítica. Non solamente fai esta intervención no Congreso Nacional de Economía, no que ten se dá unha importancia polos medios de comunicación e tamén pola sociedade daquela época a súa visión sobre as comunicacións. Hai que, non vou a repetir o que dixeron os anteriores conferenciantes sobre a súa formación e as súas estadías prolongadas en Europa, non? En prácticamente toda a Europa continental, con estudios diversos, pero moitos destes estudios e desta formación que fixo pois foi sobre as comunicacións, sobre economía, de tal maneira que era un experto. El era pedagogo, filósofo, psicólogo experimental, pero era unha persoa polifacética, era un sabio desa época, pois con uns criterios moi amplios e con unha formación moi potente en economía, non? E con unha idea moi clara do ferrocarril, porque os estudiou en Francia, en Alemanha, en Bélxica, entre outros sitios, non? De tal maneira que el coñecía a realidade europea, coñecía quen eran os promotores destas liñas de ferrocarril, das compañías, quen eran os seus financeiros, e tiña unha idea moi axustada, moi precisa da realidade, non? De tal maneira que el, cando elabora unha alternativa, elabora tendo en conta todos estes factores, non é unha alternativa exclusivamente elaborada para contentar, por exemplo, pois a comarca de Monterrey, non, é unha alternativa que concorda cos intereses da comarca de Monterrey, pero é unha visión moito máis amplia, moito máis estratégica, non? Que vamos a desenvolver a continuación. Entonces, vou a ler algunha destas cuestións, que estos son extraídos desta ponencia, porque creo que é moi importante para situarse no seu pensamento político e económico, e tamén, obviamente, desde o que é a estrategia das comunicacións ferroviarias neste caso, non? Entón, na súa ponencia, que desenvolve no segundo Congreso de Economía e posteriormente tamén na Asamblea de Ferrocarriles do ano seguinte, que tamén volve a ter unha presentación no que hai xa un intento de silenciar porque é demasiado disidente coas posicións dominantes naquela altura, non? Isto é, digamos, a súa visión crítica da situación no ano 17. O camiño faise para unir a casa do cacique coa estrada próxima. Estou lendo textualmente o que el puxo na súa ponencia, no seu relatorio. As estradas construense para dar que facer a algúns enxeñeiros, non di a todos, di a algúns. Engordar algúns contratistas e soster o prestixio parlamentario de algúns deputados. Os ferrocarrís, que deberán ser feitos polo Estado para a nación, son construídos por empresas particulares subvencionadas polo Estado, sendo a contía da subvención moitas veces superior ao coste da liña construída. A outra avaliación: o ferrocarril é un negocio de oligarquía financiera que se combina cos intereses caciquís dos concellos e o suborno da clase política polas compañías ferroviarias. Esa é outra frase textual dese relatorio do ano 17. O poder do Estado e a soberanía económica da nación están sometidos á dobre presión
das forzas vivas da baixo, municipios, deputacións, distritos electorais, e das forzas vivas da fora, bancas de París, Bruxelas e Londres, bancos españois e estranxeiros que en Madrid, Barcelona e Bilbao os representan, mercado da Bolsa de Valores Ferroviarios e comités e centros directivos dos servicios ferroviarios que son unha hibridación da política e das finanzas. É dicir, isto é unha valoración dun antigo veciño noso, nacido en Mourazos, que ten unha visión sumamente avanzada e precisa da situación que había en esa altura. Isto é, solamente recollo 3 parágrafos pois dunha ponencia de 40 páxinas que ten aí para dar e tomar. Entonces, el establece cales son os principios da política ferroviarias que considera que son os correctos. Despois de estudiar as circunstancias da situación española e europea, coa experiencia recollida en Europa in situ, tanto en Francia como en Bélxica, como sobre todo en Alemania, pero tamén en outras zonas de Europa, e coñecendo, obviamente, estando moi informado do que pasaba tamén en Gran Bretaña, en Inglaterra, en Estados Unidos, pois establece unha política ferroviaria que se basa, eu coñen aquí 6 aspectos, pero ten así como hasta 12 ou 20. Primeiro, subordinación do interese privado ao interese público. Esta é a primeira cuestión. Por iso que é socializante e ten unha idea moi avanzada para esa época. Solidariedade de todos os medios en forma de transporte, tal maneira que os sistemas terrestres, aéreos e marítimos se coordinen ou se subordinen de tal maneira que ele dice, por exemplo, decía que, como falando da proposta concreta que logo analizaremos, falaba de que o Porto de Vigo era fundamental para él, porque era o porto máis importante de Europa naquele momento, o máis importante de Galicia, e ele entendía que as comunicacións debían estar supeditadas a ese enclave que era natural e que non podía moverse, que era o Porto de Vigo, de tal maneira que todo debía estar supeditado a expansión e ao desenvolvemento dese porto, de tal maneira que obviamente o transporte marítimo, o transporte por estrada e o transporte por ferrocarril deben supeditarse obviamente a este centro de foco, a este foco que ele chamaba como o foco do hinterland, que era a zona de expansión, a zona de influencia viguesa, pois tiña a toda Galicia como a súa zona de influencia e incluso unha gran parte de Castela e o norte de Portugal. Ben, os medios de comunicación valen sempre para un país dado o que custan construílos. Decía que si costa moito diñeiro construir o ferrocarril, paga a pena pagar ese diñeiro porque ese servizo é imprescindible para o desenvolvemento e o progreso do país. Por lo tanto, sempre que obviamente eses gastos sean gastos racionais e non sean fruto da corruptela e, digamos, da especulación que é o que facían gran parte das compañías ferroviarias. A natureza do transporte ferroviario dentro do organismo dunha economía nacional dada é a de ser un monopolio de carácter público e colectivo. É dicir, estaba pola nacionalización dos ferrocarrís. Estaba pola nacionalización radical e integral dos transportes, non debe contentarse con que o capital dos camiños de ferro sexa español. Compre, ademais, que a técnica, é dicir, todo o material ferroviario, os vagóns, as locomotoras, as vías, as estacións, etc., e os procedementos financeiros, económicos e xurídicos non estean sometidos a mans estranxeiras ou a impulsos egoístas. Bueno, creo que xa nos dá unha idea de por onde van os tiros e cal é a personalidade de Luís André. É un avanzado da súa época, coas súas propias características, pero que ten moi claro cal é a situación que se debe defender. Obviamente, esta radicalidade no plantexamento é que vai traerlle moitos problemas porque é totalmente incompatible, como se lle ocurre, como cada un de nós pode pensar, cos intereses, pois, obviamente, das grandes compañías e, por extensión, obviamente, pois, do Ministerio de Fomento moi ligado a través dos enxeñeros de camiños pois a estas compañías e, obviamente, do propio goberno que, de alguna maneira, tiña que ter en conta esta situación porque eran eles os que iban a financiar fundamentalmente o ferrocarril. Entón, el definía 3 obxectivos: un obxectivo económico que debe responder á necesidade de integrar a mesetas coa costa, a poboación co territorio e as rexións e núcleos demográficos entre sí. O obxectivo político debe consistir en dar ás rexións a debida solidariedade e autonomía. E o obxectivo estratégico das comunicacións debe procurar a máxima eficiencia posible. A
Así se poderá localizar as industrias, vertebrar solidamente a poboación nacional, vertebrar unha palabra clave que obviamente nunca tiveron en conta desde Madrid, no que foi a planificación do sistema ferroviario, valorizar a nosa significación xeográfica, sacar o maior partido posible do solo e subsolo nacional para a produción de ferro, carbón, madeira, trigo, que son as 4 bases da economía nacional, e isto favorecía bastante este plantexamento a Castela, ¿no? Pero ni siquiera con esas, ¿no? Ben, entonces isto é o ano 17, el xa empezou, xa desde principio de século, de prácticamente que acabara a universidade, xa escribiu artículos de economía sobre a situación da exportación de gando a Londres, sobre os accesos, obviamente, de Castela a Galicia, considerando o ferrocarril unha cuestión fundamental e imprescindible, e logo, pois, no ano 26, froito xa dun gran percorrido intelectual, non, de formación, da experiencia vivida, non, pois, sobre as comunicacións, escribe este folleto que está aí a segunda portada do libriño que publicou el no ano 26, que é o ferrocarril do Príncipe de Asturias e a súa alternativa estratégica pois ao sistema de comunicacións, non? Entón, aí vedes un mapa que forma parte da documentación que eu atopei cando fixen a investigación do libriño pois, alá polo ano 14, pois, en Vilar de Vos, na casa que, desgraciadamente, pois, agora ardeu. Había un mapa, este é un dos mapas que encontrei ali, onde sinala, pois, de forma específica cales son os puntos neurálxicos das conexións terrestres que el quere para, digamos, o Estado español e concretamente para Galicia e o norte de España en particular, tendo en conta que el focaliza todo no libro pois nunha alternativa centrada en Vigo, non? Como motor económico do desenvolvemento galego e tamén de gran parte do Estado español ou da mitade norte do Estado español na conexión entre Vigo e Barcelona, non? Hai que ter en conta que, a pesar da súa radicalidade, non esquece que en Vigo, quen está levando a batuta do desenvolvemento económico, son os fomentadores cataláns, non? Que, de alguna maneira, teñen unha importancia fundamental en moitísimas da esfera industrial e económica viguesa, non? Non solamente desde o punto de vista financeiro, sino tamén desde o punto de vista da construcción naval, desde o punto de vista das conserveiras, da salazón, etc., non? E da construcción. De tal maneira que esta conexión, non, entre, obviamente, o Atlántico de cara ás colonias e o que as antiguas colonias españolas en América e por outra parte, e tamén o norte de Europa e por outra parte o Mediterráneo como un centro de desenvolvemento tamén nesa altura evidente, pois el seguindo, pois, digamos, o camiño que xa outros anteriormente levaran, como por exemplo Eduardo Chao, non? Que fixera unha proposta a mediados do século XIX dunha conexión entre Vigo e Barcelona, non? Sin ter en conta, con ramales a Madrid, por suposto, pero fundamentalmente tendo en conta cal era o desenvolvemento que necesitaba Galicia e cal eran as conexións que necesitaba para, digamos, exportar as conservas, exportar a salazón, etc., etc., non? Entón, esa conexión con Barcelona vai a perseguir a todos os intelectuais que daquela altura fixeron proposta de desenvolvemento económico, pois tendo en conta esta realidade obxectiva que había pois en Vigo como a zona máis dinamizadora do país. Entón aí tendes Vigo un punto fulcral, logo obviamente Irún, Bayona como zona de penetración en Europa, Barcelona, o Porto en Portugal e logo obviamente a Madrid, non? Pero Madrid era un dos puntos entre estes outros que hai. Por tanto, esta é unha posición policéntrica, non? Non é unha posición radial, que era a que se tiña naquele momento centralista, que ainda pervive, por desgraza, en Madrid, que era que todo salía de Madrid hacia as distintas rexións, como eles chamaban, ou as provincias, non? Este non, este era esa situación, ese deseño radial era admisible sempre que houvese outros deseños igual de importantes para situar os centros de desenvolvemento económico e obviamente beneficiando claramente, en este caso, como galego, pois o seu país, non? Ben, ter en conta o que decía antes do Interland, non? Que era como Vigo, como ese foco de desenvolvemento con un porto de navegación internacional
unhas condicións desde o punto de vista como Porto, para calao de grandes barcos, era o mellor que había en Europa, desde logo en todo o que era o Estado español, e era un sitio ademais xeográficamente privilexiado porque tiña unha conexión moi ben para as conexións con unha situación xeográfica idóneo para as conexións con América. Por lo tanto, tiña esa boa posición xeográfica, as condicións naturais como o Porto eran inmellorables e, por lo tanto, e logo depois había un dinamismo económico e industrial fundamental. Por lo tanto, reunía todas as características, era unha consideración racional, non era un capricho, que se lle ocurrise a él, simplemente por ser galego, dicir, bueno, pues vou coller o Porto de Vigo porque me interesa, en vez do da Coruña, non? A Coruña tamén era importante, pero estaba devecendo e estaba claramente en retroceso naquela altura. Por tanto, era unha cuestión obxectiva, é dicir, hai que ter en conta, cando eu definín como científico e racional, que as posicións de Luis André son totalmente racionais e son científicas, no sentido que estudia as condicións obxectivas e dá unha alternativa que é a máis idónea, a máis correcta desde o punto de vista científico e racional. Non vai por arroutadas, por eso que cando falamos da variante André aquí non é máis que unha concreción, non é máis que unha consecuencia desa visión holística dos problemas que ten sobre as comunicacións. Poño aí unha táboa para indicar que, mentres que a mediados do século pasado, no XIX, pois a importancia de Vigo en importacións e exportacións era pois eso, un 21% de importación sobre o comercio, sobre o total do comercio galego, mentras que no 1920, a altura en que André fai as súas propostas, xa representa o 60% das exportacións galegas e o 70% das importacións, é dicir, que Vigo é obxectivamente o porto que hai que defender, non é simplemente unha cuestión de un capricho. E frente a esa proposta, o sea, o abeiro desa proposta, el elabora o que se denomina a conexión a meseta castelá, non de Madrid, non da meseta, con Galicia, e dá esa alternativa que vedes aí nese mapa, que é a conexión, este é o trazado entre Pobra de Sanabria, en este caso non chega a Vigo, porque o mapa non daba aí para máis, pero chega a Celanova, e vedes como en Xinzo se bifurca, vedes que a línea principal non vai directamente a Ourense e esquece o sur, senón que en Xinzo bifurcase hacia Ourense para logo tirar, obviamente, a Compostela, e por abaixo vai por Celanova, Ribadavia a Vigo, porque era o percorrido máis racional, o máis directo posible para conseguir unhas boas comunicacións logo coa meseta e co Mediterráneo. Por lo tanto, no que el, obviamente, barre un pouco para casa e no deseño que fai para Verín, é dicir, ele entende, igual que Eduardo Chao, pois 60, 50 anos antes, pois entende que as vilas do sur de Ourense, que eran as máis desenvoltas, non as do macizo ourensán, onde podía haber madeira, evidentemente, pero onde estaba a gandeiría, onde estaba a agricultura, onde estaban as augas, o termalismo, etc., pois era no sur, onde había un maior dinamismo económico. Por iso, el pensaba, igual que Eduardo Chao, que había que facer as conexións tiñan que ter en conta esta realidade obxectiva e que había que facer un deseño de penetración, de conexión coa meseta, obviamente tendo en conta estas vilas do sur de Ourense. Por iso, obviamente, cal é o problema que hai en esta solución desde o punto de vista técnico? É que, obviamente, hai unha depresión, esta depresión do Támega, pois está con unha diferencia de cota de 600 metros con a Limia, aquí estamos a 400, e con a 900 metros está a zona de la Gudiña, a zona de penetración pola Padronelo e a Canda. Entón hai que salvar un desnivel moi importante que ten dificultades técnicas, pero non son inviables, que lle conten os austríacos ou os suizos, como fixeron o tren por ali coas depresións brutais que había con zonas montañosas que non teñen máis alternativas que facer grandes túneles e facer viadutos. Túneles e viadutos que tamén se fan pola zona de arriba, algúns enormemente grandes. Por lo tanto, a proposta de André tiña unha lógica, o que tiña que haber unha decisión política. A decisión política é dicir, ten que pasar por aquí, ten que ir a Ourense, pero ten que pasar polo sur de Galicia. Aí poño simplemente, no caso da variante André, que é a que se estudia
concretamente a que dou lugar despois a un movimento aquí na vila e no sur de Ourense, pois aí vemos por onde pasaba o tren no deseño de André. Pois a estación de Verín estaba situado cerca do que hoxe a rúa Silvio Santiago, cerca do que a Alameda, e tiraba logo despois hacia arriba, non? Aí para salvar o desnivel naquela altura, pois hubo que facer un deseño deste tipo, non? Que obviamente os enxeñeiros de Madrid non lle gustaron, non? Porque evidentemente implicaba pois un pequeno retraso respecto ao itinerario que les tiñan polo macizo ourensán. Este deseño que el planteou, curiosamente, atopouse el presentou o seu estudio, non se contentou con facer unha proposta xenérica, senón que encargou un estudio a un enxeñeiro, elaboraron unha memoria técnica, fixeron unha levantación dos mapas correspondentes. Este é un mapa literal da documentación do propio Luís André, e presentou obviamente no Ministerio de Fomento. O conde o Marqués de Guadalhorce, naquela altura, tal Benjumea, pois veu o libriño o folleto e a explicación e a memoria do proxecto, e dixo que o proxecto que lle parecía moi interesante, o propio Ministro de Fomento. Sin embargo, se vimos a documentación dos propios funcionarios do Ministerio de Fomento, da Dirección Xeral de Obras Públicas, do enxeñeiro de Montes, do enxeñeiro de Camiños, pois o señor Bellido, pois vemos que é unha descualificación total, porque quen fixera este proxecto non fora un enxeñeiro de Camiños, sino que fora outro enxeñeiro industrial, non? Entón, obviamente, aí aquí, entre os enxeñeiros, eu tamén son enxeñeiro, sei que hai bastantes corporativismos, sobre todo, pois, obviamente, os enxeñeiros de Camiños, que foi unha institución moi vinculada, obviamente, á administración do Estado, era un corpo de élite, que o sigue sendo en gran medida, igual que os enxeñeiros industriais, e non admitían ningún tipo de proposta que non fose asinada por un enxeñeiro de Camiños, non? Logo, ao final, viñan propostas asinadas por enxeñeiro de Camiños, pero tampouco lle fixeron caso, non? O caso é, por exemplo, que a variante André, como Benjumea, pois, o ministro de Fomento, estaba vía razonable o que estaba pedindo André, pois, obviamente, ben, isto dixo, verbalizou eso, incluso a nivel público. Outra cousa é que coa súa boca pequena pensase outra cousa, non? Pero o certo é que el doulle cuartel a esta alternativa inicialmente e mandou que se fixera un estudio e que se fixeran as rectificacións que fosen necesarias. O que vedes aí é un mapa dunha rectificación feita por Fernández España. Sale aquí o famoso enxeñeiro que morreu pois aí arriba, non? Na zona de Ríos. E outro enxeñeiro máis, el Garresta, que fixeron, este é un grupo de varios, non fai un solo enxeñeiro, senón que era un grupo de varios enxeñeiros de Camiños, que fixeron, encargados polo propio Ministerio, dixeron, fagan un estudio e vexan a viabilidade desta proposta que fai André, que coñecían como variante André para esta zona, non? Entre Agudiña e Ourense. E aí fixeron unha rectificación, é dicir, frente a este proposta que había aí, pois fixeron esta rectificación, aí fixeron un arco máis grande, e entre quen fixo esta rectificación, por encargo do Ministerio de Fomento, foi Fernández España máis el Garresta, non? Esta proposta, obviamente, foi elevada ao Ministerio, o Ministerio estudiona, pero considerona claramente en desventaxa frente á proposta xeneral, que a proposta xeneral era que o ferrocarril de Zamora a Ourense debía ir pola zona do macizo ourensán, por onde vai o AVE agora en este momento, e que non era lóxico pois desviarse dese trazado, porque era o trazado por pendentes que consideraba os enxeñeiros de Camiños, o autor do proxecto, un tal Cantero, consideraba o máis idóneo, e desde un punto de vista técnico, exclusivamente técnico, se a mí me din como enxeñeiro, oiga, unha usted Zamora con Ourense, pois eu faría o trazado, obviamente, por o macizo ourensán, porque desde un punto de vista de estudio de cotas é o lóxico, pero é que o problema non era técnico, o problema é político, é que quen tiña que decidir por onde vai o ferrocarril non eran os enxeñeiros tiñan que recibir, decirlle, ustedes unan Zamora con Ourense, pero tamén collan a zona sur de Ourense, e os enxeñeiros farían a súa alternativa para o sur de Ourense. Obviamente, costaría un pouco máis, retrasaríase un pouco máis, o propio
Luis André fixo un estudio dos costes, non dos costes que significaba este novo trazado e tamén dos tempos, e a diferencia era mínima, é dicir, no contexto, obviamente, de viaxes non de Ourense a Gudiña, sino no contexto de viaxes de Vigo a Barcelona, Vigo a Madrid ou Vigo a Irún, non? É dicir, hai que velo no contexto xeneral, non? E no contexto xeneral, incluso aí tendes unha tabla onde a maioría dos números, non? Frente ao trazado entre o proxecto de Cantero, o anteproxecto André e a adaptación de Algarresta, sale moi beneficioso o proxecto André desde o seu punto de vista. Isto está feito con números reales e non son engaños. De feito, Benjumea, cando acepta que se faga o estudio, é porque considerou que os números que puña non eran falsidades, nin eran cousas e lucubracións sacadas da súa imaginación. Bueno, entrando un pouco máis en esta alternativa, aquí formouse unha comisión pro variante que, facendo un resumen rápido, é dicir, aquí había outras alternativas naquela altura. Había unha alternativa de ferrocarril de vía estreita que estaba, digamos, financiada por Gallego Bazal, que era un tío avó do Santi, un antigo alcalde, Santiago de Ciranguendei, e que pois un tal Govantes, un enxeñeiro de camiños de Madrid, foi o que fixo o proxecto. Era unha liña de vía estreita que viña xa estudiada e que fora pasada e vendida por distintos propietarios desde o século anterior. Ese era un ferrocarril de vía estreito que lle chamaban de tipo estratégico, porque tamén era de interés para os militares. Bueno, entonces, en algún momento, obviamente, algún axente de Verín non estaba de acordo con esta variante André, porque, de alguna maneira, ia en contra dese outro ferrocarril. Consideraban que era incompatible que pudera haber un ferrocarril que pasase por Verín de vía estreita e outro deste tipo que era de vía normal, de carácter máis general. Entonces, evidentemente, pois nun principio non o apoiaron, pero despois, desde o momento en que decaeu a alternativa do ferrocarril de vía estreita, toda esta sociedade verinesa, incluso o Gallego Bazal, obviamente aquí tendes aí os nomes de Carlos Moreno, os Moreno apoiaron esta alternativa, Juan Guerra Valdés, pois o avó de Juan Guerra, do antigo director do Instituto, está tamén Plácido Dieguez e Laureano Peláez, é dicir, personas todas, porque había aquí a lenda de que si o que querían os grandes prohomes desa altura en Madrid, en Verín non querían que o ferrocarril pasase por aquí, pois isto contradice totalmente. Estos son documentos que eu recollín da biblioteca do Arquivo Municipal de Chaves, onde están as cartas que les dirixiron, por exemplo, a Cámara de Chaves para conseguir o apoio de Chaves a esta proposta que les defendían de variante André. Incluso se lle mandou unha instancia e unha carta ao General Carmona, daquela presidente da República Portuguesa, e estaba tamén interesado e apoiou esta proposta. É dicir que esa idea que había de que, por exemplo, a primeira cousa, de que Fernández de España era o que defendía a alternativa pola zona de Verín, non é certa. Fernández de España era un empregado de MZV, a empresa que levaba o ferrocarril pola parte do macizo ourensán. Era un empregado de MZV, e a súa obriga, obviamente, era defender a proposta do ferrocarril directo de Zamora a Ourense pola zona do macizo ourensán. O que fixo Fernández de España foi simplemente encargarse, porque lle encargaron que participase na valoración do proxecto de André, e el o que fixo foi unha rectificación dicindo como podría ser mellor ese proxecto, pero claramente en desventaxa na memoria que el redactou, xunto con Algarresta, pois estaba a favor do traxecto pola parte do macizo ourensán. Por lo tanto, é falso que Fernández de España defendese esa alternativa. Curiosamente, non se fala de que esa alternativa é unha alternativa de Luis André, non é de Fernández de España. Fernández de España o que fixo foi estudiala e avaliala, e avaliala negativamente, evidentemente, por los resultados finales da súa memoria, que el morre nese medio tempo, e que en remata a memoria é Algarresta. Pero realmente el participou nos estudios e non hai ningunha contradición entre o que el propuña en aquel momento e o que firmou logo Algarresta moito máis tarde. Por lo tanto, a proposta de Luis André fracasa porque, evidentemente, os intereses da compañía MZV, que é unha compañía catalana,
con capital estranxeiro, pero eminentemente catalán, pois non quería perder máis o tempo, porque esta liña sufriu uns retrasos enormes desde mediados do século XIX, en que foi aprobada en 1865, pois sufriu moitísimos retrasos porque estuvo sometida a un acoso por parte de outra gran compañía que é a Compañía Norte, que falábamos antes dela, vinculada ao capital francés, os Pereire, antigos empregados da familia da Casa Rothschild, a potente Casa Rothschild, a máis importante casa financiera europea daquela altura. Entonces, a Compañía Norte non lle interesaba a liña Zamora-Ourense, fose por donde fose, porque, evidentemente, eles estaban facendo todo o posible para que as súas liñas de acceso a Galicia, vou a poñer aquí unha foto, unha imaxe, para que se vexa, Fijaros aí, as liñas vermellas son todas propiedade da Compañía Norte ou aliadas da Compañía Norte. A liña azul é a liña Medina-Zamora, Medina del Campo-Zamora, que é a da MZV, e logo de Zamora-Ourense. Como vedes, esa liña é a liña azul de quen depende para os largos recorridos. Depende de Norte. Norte é o que ten a conexión das liñas desde Medina ao resto do Estado, xunto con o MCTA, e, obviamente, ten tamén, aínda que aí non se ve, a conexión que na encarga, a conexión entre Monforte, inicialmente, e Ourense, tamén a fai eles. É dicir, que eles tiñan rodeada totalmente a MZV. De tal maneira que a MZV estaba totalmente indefensa frente a esta situación de acoso. De tal maneira intentou comprar, MZV intentaron comprar Norte en varias ocasións e non o conseguiron. Entonces, que había aquí? O que había aquí era, no momento en que o goberno decidiu que se facía a liña de Zamora a Ourense, MZV o que intentou, unha cousa lógica contemplada desde a súa óptica empresarial, é facelo o antes posible, antes de que seguise algunha maniobra de Norte, mandase ao traste a financiación desta liña e non pudesen facela, se quedase sin ela. Entonces, este acoso de Norte favoreceu que este estudio alternativo de André non fose tido en conta, porque requeriría estudios e máis tempo, e isto evidentemente iba contra os intereses directamente de MZV. Non porque MZV deixase, iba a ser a mesma explotadora, iba a ser a compañía que explotase e construíse esta liña, pero non lle interesaba retrasar máis o tempo, porque podía Norte en aquel momento impedir que se fixera. De feito, esta obra, estamos falando do ano 1865, foi constituirse MZV. Ao longo deses próximos anos redatouse o proxecto. O proxecto estaba en 1912, estaba prácticamente feito, pero fixeron ben que no ano 26, 27 e 28 aínda non se comenzara a construir. Que significaba eso? Pois significaba que a Compañía Norte estaba dificultando e facendo que o goberno non fose o suficientemente dilixente para aprobar isto canto antes. Entonces, hai un cúmulo de circunstancias que impiden que se poida facer esta obra. Entonces, resumindo esta parte, resumindo rapidamente isto, diríamos que a Cámara de Chaves aproba todo isto, pero en ese momento o presidente do goberno español, que é Primo de Rivera, dille que non se pode facer esta obra porque hai problemas por las diferentes cotas e que non era posible polo excesivo costo e polo aumento de percorrido. Pero prometenlle facer unha conexión de 8 km desde a línea general a Berín, que durante un tempo eso quedou aí como unha esperanza de que podía ter unha conexión con Portugal, que finalmente non se produciu. Resumindo, o Corpo de Enxeñeiros de Camiños, que monopolizaba o Ministerio de Fomento, era contrario a admitir proxectos que emendasen os seus. Bellido denomina o trazado imaginario sin la menor solvencia técnica. Este é o veredicto do Ministerio de Fomento a través da Dirección Xeral de Obras Públicas por un vello coñecido de André, porque este Bellido foi un dos poñentes na Asamblea Ferroviaria xunto con el, sobre o mismo tema, é dicir, que eran vellos coñecidos. Aínda que ele era enxeñeiro de camiños e o outro era filósofo, pero eran coñecidos e estuveron enfrentados, xa tuveron posicións e participaron en este tipo de
tanto sobre todo no que é a Asamblea de Ferrocarriles. Por lo tanto, unha persona coñecida. Bueno, na Conferencia Hispano-Lusitana do verán de 1928, que é cando se decide xa definitivamente sobre isto, recomenda o establecemento de varias liñas de vía estreita transfronterizas, entre elas a de Berín Chaves con Ourense, pero o 14 de agosto de 1928 o Consello de Ministros xa aproba definitivamente o tramo Sanabria-Ourense, ratificando o proxecto Cantero, que é o autor do proxecto de MZV polo que é o macizo ourensán, que sería o que defende Fernández de España, e descarta definitivamente a variante André. Isto produce no ano 28. Xa os ven que isto empeza no 1860 e tantos e no 28 aínda está isto como está, non? Fixaros ben o tempo que transcurre sin que isto se lle dé para diante, producíndose para ir a Madrid desde aquí, pois de 100 a 200 kilómetros máis de percorrido sobre o actual. Fixaros ben canto tempo levaba ir á meseta naquela altura, xa non digo a Barcelona ou ir a Europa, non? O 15 de agosto dese mesmo ano, do 28, saen a subasta pública os tramos de Sanabria Ourense e Compostela por 200 millóns de pesetas, e o 16 de agosto é recibido en Verín o ministro de Gracia e Xustiza e agasallado con unha gran festa americana no Hotel Balneario de Carreiroa. É dicir, que todos os que estaban en contra de todo isto, ao final, apoiando o goberno e quedando ben, pois, obviamente, co poder, non? Cal é o epílogo final de todo isto? Pois o goberno non compartía a visión policéntrica e vertebradora de André. Podía Benjumea pois ter unha certa disposición a comprender o postulado, non, do punto de vista intelectual de André, pero evidentemente o goberno no seu conxunto, influído, obviamente devedor do capital financiero internacional, obviamente non podía opoñerse ou non quería opoñerse a estes intereses da fora, non? Os poderes políticos provinciais, a Unión Patriótica, non, de Primo de Rivera, pois estaban posicionados contra a variante. Estaban posicionados contra a variante, non? Pois era a Deputación de Ourense e a Deputación de Zamora posicionaronse en contra. Sin embargo, a maioría dos concellos posicionaronse a favor. Había 700.000 personas nos concellos que estaban a favor frente a 150.000 dos que se opuñan. Pero, desde o punto de vista cualitativo, evidentemente a Deputación de Zamora e a Deputación de Ourense e as forzas vivas viguesas vinculado ao capital catalán, obviamente pesaban moito máis que casi esas 750.000 persoas. A Compañía Norte non lle interesaba quedar descolgada do acceso ao sur de Galiza, que tiña asegurado a través de Monforte. Por lo tanto, outro en contra. A determinados sectores vigueses, non, os conserveiros e o propio, que son de familias catalás, e o propio Concello interesaba a conexión rápida, directa, non, polas razóns que expliquei antes, non? Coa meseta é o Mediterráneo, aínda que a liña polo Arnoia, que era a liña que defendía Andrés, pois era a máis beneficiosa para Vigo, non? A compañía MZV estaba fortemente ligada aos comerciantes e financeiros cataláns e interesaba a execución do seu proxecto canto antes, non? O realizado por Cantero. E as entidades bancarias galegas que financiaban tamén este proxecto, aí estaba o Pastor, estaba a Banca Riestra e o Banco Simeón, estaban sometidas ao ditado dos cataláns que controlaban a MZV, non? Douvos aquí, e remato xa, un esquema de como é a influencia financeira. Aí tendes os intereses da rede financiera catalá galega, da MZV, da Sociedade Constructora Ferroviaria, que finalmente construye isto, non? Isto constituyese precisamente no ano 27, na altura en que se produce a polémica da variante André, e a maioría do capital, obviamente, é catalán, pero, desde o punto de vista cualitativo, os que máis aportan, por exemplo, pois é o Banco Pastor, que aporta o 18%, non? O capital que se aporta en xeral, pois o Banco Pastor o 18,05, o Banco Simeón de Ourense o 5,83, Hijos do Olimpio Pérez de Santiago, que é outra banca importante daquela altura, o 5,83, e a Banca Riestra de Pontevedra o 2,91, non? Son cantidades que obviamente non teñen a maioría teñen os cataláns, pero desde o punto de vista de o maior esforzo por individuo ou por banco é o Banco Pastor, non? Pero o Banco Pastor e todos estes bancos que acabo de decir, aínda que aquí son formalmente galegos, están influídos polo capital catalán, é dicir, son de orixe catalán, sobre todo o Banco Pastor, e o Banco Simeón ten conexións tamén, obviamente, a través de distintos matrimonios que se producen entre as familias dos banqueiros, teñen tamén moita influencia, moita relación cos banqueiros cataláns, de tal maneira que esta propia configuración financiera, non, con certa influencia galega, pois non sirve para tomar a decisión final, porque quen ten a maioría das accións e a maioría da decisión hexemónica, obviamente, o capital catalán.
Entonces, isto é esencialmente pois, a razón de que o proxecto de André, que era un proxecto racional, pois non fose adiante, non? Logo, André, obviamente, el limitouse fundamentalmente a presentar o seu proxecto. A comisión, depois, digamos que delegou unha comisión pro variante para os estudios, para facer, digamos, as entrevistas en Madrid. Creo que algunha asistiu, pero non a todas, e deixou isto en mans dos seus subalternos, que probablemente defenderon a alternativa, non? Estou convencido de que a Comisión pro Variante fixo moitas xestións, con o Ministerio de Fomento, con o Ministerio de Facenda, incluso utilizou algunhas conexións con Calvo Sotelo, que era Ministro de Facenda naquela altura, galego, intentando pois apelar ao seu sentimento galego, sin éxito, e falou, obviamente, fixo tamén xestións moi importantes pois con Portugal, non? É dicir, que esforzos sí que se fixeron, pero despois non se mantivo o tesón, no sentido de que non se conseguiu suficiente apoio do sur de Ourense político para conseguir que houvese unha gran movilización e puxese en perigo, digamos, os intereses, pois dos intereses, o sea, fose unha alternativa o suficientemente contundente aos intereses, digamos, que defendían pois o macizo ourensán, non? Entonces, esta é un pouco as circunstancias resumidas moi rapidamente de por que a alternativa de Luis André pois non ten éxito e finalmente pois fracasa, non? Entón, bueno, deixamos isto aquí, se alguén quere algunha pregunta logo pois podemos responder.